boas noites. Éncheme de orgullo e satisfacción, a min e a miña familia, compartir con todos vós estas datas tan entrañables do Nadal. O ano que está a piques de rematar estivo marcado pola miseria, o atraso e outras extremonías, pero albergo fundadas esperanzas para que antes ou despois saiamos deste atraso... Moncho! Ai, Moncho! Que quere, muller? Onde vai a árbore de Nadal? Está aquí no garaxe. E que fai aí? Cousas miñas, Elvira. Non xa vas traendo para o salón que se non é o seu sitio. A ver, deixa estar, veña. Moncho, que non teña que ir a buscala eu, Vale, xa vou. Non creo que a Juan Carlos lle poñan tantas pegas, pero... Bueno, amigos, aquí vos deixo co especial de Nadal de Era Visto, Espero que vos guste. Moncho! Que xa vou, que? Mas chispa, coma. A idade da inocencia. Non sei a vos, pero a mí o que máis me gusta destas festas é a ilusión dos cativos. Sí, os tipos pasan todo o día na casa nerviosos esperando a ver que lles trae Papá Noel ou os Reis Magos. Ai, é unha pena que perdamos toda esa inocencia cando nos facemos adultos. Por sorte, hai xente que se nega a madurar, Sí, na casa temos un espécimen deses, sabedes, non? Hai que acordarse de deixarlle auga para os renos. E depois tamén algún detallino para o apalpador e máis para os Reis Magos. Sin esquecerse de deixarlle auga para os camellos, que veñen... A ver, Kevin, tranquilo. Mira, os Reis Magos non veñen noite boa, que veñen na noite de Reis. Non me digas por qué, pero é o que fan. Pero ti que saber, as bichos unha vez pola casa, ou que? Non, pero, home, comenta... Bueno, pois entonces cala, non falas de que non sabes, papá. Kevin. E ti víchelos algunha vez pola casa os Reis Magos, a Papá Noel ou a apalpadores? Home, pois claro que non, mamá, porque estou dormindo. E os Reis Magos non lle deixan regalos aos nenos que se portan mal e non durmen. Por iso é prácticamente imposible. Carallo, é un razoamento impecable, sí, señor. Veña, neno, deixa de comer e vai poñer os adornos da árbore que estás en montar, Como? Estás en montar o árbol o día antes de noite boa? Pero vos estades tolos, en que estades pensando? Bueno, en que tedes na cabeza? Este ano non pode pasar, hai que dicirlle a verdade xa, Pero que dixe, Elvira, que dixe? É un pecado quitarlle ilusión a esa alma cándida, por favor. O chaval vai medrando ao seu ritmo, deixa estar. Moncho xa non é un neno. Ten idade de ir á mili. Veña, vai falar con ele. Veña. Non sei, se cadra Elvira ten razón xa vai sendo hora de contarlle ao Kevin as miserias da vida. Pero, non sei, para min faiseme moi difícil acabar coa inocencia da criatura. Seu pobre. Ala. Ui. E non entra, Do revés, neno, do revés, co pico para arriba. Seguro? Segurísima. Mira, todos os anos temos esta discusión e todos os anos me acabas dando a razón. Ai, pois é verdade, que é así. Ai. A ver, deixa a árbore tranquila, anda. Deixa a árbore tranquila e ven a sentar. Que foi? Mira, teño que comentarche unha cousiña. Miren, Kevin José, se eu che dixese, papá, se papá che dixese que os Reis Magos, que Papá Noel, que o apalpador, que esa tropa toda, se eu che dixese que non existen, que me dirías? Pero iso é un absurdo, papá. Como non van a existir? E ti como estás tan seguro? Home, papá, mira, cando eu era un neno, ti me dixeches que existían. E se iso non fose verdade, entón ti estarías me mentindo. E ti a mí nunca me mentirías. Verdade? Claro, fillo, como che vou mentir eu a ti? Teu pai, como che vai mentir, Eso nunca. Claro. Non podo. O tipo idolátrame. Como lle vou contar que lle mentín nalgo tan importante para ele? Non, o Kevin está ben como está. Punto. Como que está ben como está? Que sí, é que é unha fe grandísima que ten ele moi metida dentro. E non hai quen lle quite, Ademais, penso unha cousa. Que mal lle fai ele a ninguén crendo en Papá Noel ou nos Reis Magos. Pero ti non ves que ele xa non é un neno, que ten idade dabondo para saber as verdades da vida. Veña, vai falar con ele. Xa, se vou ir agora a falar con ele. Agora mesmo, ou se non levo teu dunha orella. Veña. Que pasa, campeón? Nada, aquí repasando a lista das cousas que lle pedín a Papá Noel.
Carallo coa lista. E é que sempre lle pido aí unhas 20 ou 30 cousas, pero ao final sempre me trae só unha. É a máis barata. Claro, eu pensei que o facía para non vir moi cargado, porque se pides 20 ou 30 cousas ben cargado, pero non debe de ser iso, porque depois eu me trae unha. É a máis barata. E claro, eu dicía, pois é un tacaño, pero non é. Porque a filla do notario trae unha chea de cousas, e todas carísimas. Mira, tranquiliño, Kevin, tranquiliño. Vouche comentar un par de cousas que van a aclarar moi ben esas dúbidas que tes. Conteille toda a crúa realidade, sen omitir detalle. Ele escoitoume atentamente, meu pó, impasible, encaixando as verdades da vida como se fose un adulto. E así son as cousas, Kevin José. Papá Noel non existe. Son eu, home, son eu que compro os regalos, por iso son poucos e cativeiros. Pero os Reis Magos existen, non? Non, tamén son eu. Pero, ai, é o neno Xesús. Carallo, aí xa te vas a un debate teolóxico para o que eu non estou preparado, neno. Eu, polo que eu entendo, o neno Xesús debeu de pegar os tirón hai por volta de 2000 anos. Ai, é o apalpador. La carallo, sácate que é un vicio. Pero que forte. Sí, a vida é así, amigo. Ti estás ben, non? Bueno, estou un pouco así confuso, pero superarei, non? Normal. Si me gusta, campeón, si me gusta. Que? Como foi? Pois mira, mellor do que eu esperaba, No fondo, Kevin é máis maduro do que pensábamos. Pois mellor así, home, mellor así, porque xa era hora de que soubese a verdade. Tás razón. Tranquilízate. Ti non te das conta que algún cabeciñas que sabe a verdade, home. Pero que verdade, que verdade se me levades mentindo toda a vida. Home, pode que che mentísemos un pouco no de Papá Noel, pero do resto xa te che dixemos a verdade. Pero que verdade, Dicídeme por qué. Seguro que tamén era mentira de que Messi e Cristiano Ronaldo eran seres extraordinarios. A ver, dixenche que eran semideuses do balonpé. Pero eles existen, ou pensas que os presidentes dos equipos de fútbol van gastar os cartos así a lo loco? Non me creo nada, seguro que son mentira. Igual que Lady Gaga. Non. Igual que Pemago, a menos tempo. Igual que Chunori. Cuidado, quieto aí, para o carro. A Chunori non me tocas, Como empeces a dubidar de Chunori si vos tedes problemas. Pois sabedes o que vos digo? Acabouse de ser bo, voume guiar por mí mesmo. E moi polo lado escuro da vida. Sí, pois ten cuidado a non batas, home. E non o dicía por dicir. Así que volviches ao vicio de andar de gótico. Sí, papá, é que perdín a ilusión de novo. E agora metinme de cheo outra vez no lado escuro. Agora leo contos de medo e fago satanismo. Está ben. É unha opción, E mira unha cousa. É que hoxe van vir cear a tía Bertudes, a máis das primas de tua nai. Non podías poñer outra roupa, o que non sei que me dá que che vexen así. Non te preocupes, papá, é que non vou cear na casa. Hoxe pola noite vou na pasar no cemiterio. E ali vou ler poemas de Edgar Allan Poe. E facer estremonías aos mortos. Está ben, cada un pasa a noite boa como lle peta, eso é normal. Pero mira, por un chandaló, non lle vai dar outro susto ao sacristán. Bueno, non vai ser que lle dé outro infarto. E así está o tipo, gótico perdido outra vez. Normal, mucho, normal. Acabaches de trastornarlo a roubar a ilusión do Nadal. Hai que ter o corazón ben cheo de merda para facerlle eso ao fútbol. Caga pa boca, payasos. Os rapaces hai que dicir a verdade, punto. Sí, pero seu debido tempo, carallo. É que falarás, tío? O seu tempo xa tiña eu a Mili feita, oiche? E xa bombeaba en Elvira. Pero Kevin non é da túa raza, entendes? Ele é como un froito de maduración lenta, como unha flor tardía. Tens que darlle amor, Moncho, tens que darlle amor para que non se che murcha antes de tempo, entendes? Non me digades que o Puskas non ten o seu lado poético. Nestas datas o tipo volvese moi sensible. Moncho, só tes unha solución. Conseguir que Kevin se saque de gótico e que volva a creer na maxia do Nadal. Ala, carallo. E como fago eso? Home, pois levo a falar con Papá Noel ou con Reis Magos que lle aclaren as ideas. Alegría, alegría. E onde vou atopar o Papá Noel, payaso? Aí deches, non é doado, non é doado. A miña experiencia no carteiro pode che dicir que a xente non se aclara se vive en Finlandia, no Polo Norte ou en Marineda Sitio. Non tens que ir a buscalo, Moncho. Podes esperar a que veña por aquí.
Que? Non o digo eu, digo o xornal. Ven aquí en Comarcas, na página 3. Ao principio pensei que Puscas toleara, pero non. Mirade para aquí. Esta tarde, Xosé Lois Bernal Farruco visitará os alumnos do centro de preescolar da Choupana. O gran humorista irá ataviado de Papá Noel. Pois non é mala idea, Aparte sei que Farruco é un tipo moi humano e así moi querido. Non creo que haxe que insistirlle moito para que veña a falar con o noso Kevin. Veña, veña. Vale, tranquilo. Sente aí, veña. Raptado por un psicópata o día de noitero. A quen se lle conte. Caladiño, chitón, chitón. Mire, se fai todo o que lle digo non lle vai pasar nada, home, tranquilo. Kevin, ven ver que sorpresa che trouxe. Ai, por certo, ten que saber que son admirador seu ferviente. Teño todas as casetas. As gasolinas todas que hai por aquí, comprei-nas todas as casetas que hai. Unha maravilla. Kevin, ven, hombre. A ver, mira. Que pasou? Mi madriña que pinta de demente. Bueno, si voi falar da merda que é máis cheira. Non é perigoso, ele é un tipo moi manso, pero... Igualillo como o pai. Sí, bueno, agora deixo-vos aquí tranquilos, vale? Falade das vosas cousas, intimade. Eu vou para fora mirar o trineo, non vai a ser que lle fastidien os tapacubos, que aquí hai moito moirando. E aí os deixei os dous, fronte a fronte. O ben contra o mal. Papá Noel contra o gótico satánico, discutindo os dous sobre a esencia do espírito do Nadal. Ese é un debate de impacto, non os que van en Telecinco. Así que ti és Papá Noel, según dis, non? Sí, son Papá Noel. Ho, ho, ho. Non me fío, así que necesito probas. Veña, dime os nomes dos renos. Que renos? Como que renos? Os teus, os que tiran do teu trineo. Os nomes son para os cans e os gatos, non para os animais que se cazan. E logo, Bambi, que pasa? Se non tivese nome Bambi, pois chamaríase Mr. X. Pero non se chama Mr. X, que se chama Bambi. É un cervo. E que son os renos? Son cervos, pero máis grandes. Moito mal fan as películas americanas. Veña, dime os nomes. A ver se me acordo. Carmelo Iriondo Manolín. Vaya crack. O tipo largoulle completa a aliñación do Bilbao da temporada 52-53. E oye, que casa safa, Venancio Zarra Panizo Gaíza. Que tal? Mal! Fáteche, Rudolf! O reno que ten o nariz vermello. Bueno, rapaz, xa está ben, Xa está ben. Que che pasa? Cal é o teu problema? Pois que perdín a fe. Que xa non creo nin en Papá Noel, nin nos Reis Magos, nin en nada. Sentir amor polos demais. Compartir a alegría que te sae do corazón co resto da xente. Enténdesme o que che digo? Pero que parvadeixa. Ti és un impostor. Porque Papá Noel nunca diría unha chorrada como esa. Viña, saca a... Solta, que é de verdade. Coño, solta. Ai, pa que me metería eu de Papá Noel co ben que estaba facendo de Melchor na cabalgata de Reis. Pero ti é Farruco dos contos. Fillo de José do Cajarallén. Pero existes. Pois claro que existo. E na que hai días que preferiría non ter nacido. Pero claro, se ti existes tamén cabe a posibilidade de que exista Papá Noel. E Lady Gaga. E Pemán o do tempo. Eu eso non sei, Pemán sí, Pemán o do tempo sí. Ainda está facendo agora un parte de madrugada. Que dis? Sí, de verdad. ¡Uah! Bueno. ¿Qué? Chavales, ¿qué? ¿Cómo va eso? Moi ben, papá. Mira, recuperei a fe. Xa estou ben, voume quitar desto de gótico, Oh, que maravilla. Voume convertir de novo en un neno normal. Así me gusta, Pinocho. Veña, agora vai ao teu cuarto, pas unha roupa de algo máis de color, esa deixala pa cando morra tua nai, vale? Veña. Grazas, Farruco, Non hai de que. Ai, que trastornado está, carajo. O traballo, Bernal, o traballo. Si, home, si, o que te digas. Bueno, eu voume. Xexe, quieto aí, hombre. A ver, mira. A ver, xa que estás na casa, que pouco ves, xa que estás, podíanos contar un conto dos teus, por favor, veña. Por favor, que son un admirador teu. Veña, conta o de Pepe de Cajarallén máis la placa.
Pepe, o do Cajarallé, era un velliño que estaba descajalladinho de todo. E veo ao médico a Santiago. E dixolle o médico, ai, Pepe, hai que facer unha placa. E dixolle el, de toras. E dixo o médico, non, de mármol. Que maravilla, amigo. Kevin volveu crer no Nadal. E nós, escoitando contos ata as 5 da mañá con Farruco. O que tal nos rimos o máis Elvire. O mellor Nadal da nosa vida, amigos. Moi bien, moi bien, moi bien. O carteiro milagreiro. Jingling bells, jingling all the way. All the fun, everything in the As tradicións que rodean o Nadal están fondamente arraigadas en Lameiro. O turrón duro como un croio, os polvoróns que quedan dun ano para outro porque non hai dios que os traje, os papanóis colgados das ventás, o gorriño. Hai tantas e tan variadas que todos os anos aparece unha tradición ancestral que non se coñecía. É un milagro. Todo comezou co desagradable trámite que temos que pasar ano tras ano na de Puscas. Non fai falta, Pusquiña, deixa estar, Que me metes? Claro que fai falta, claro que fai falta. Os invito vos eu, veña, a casa pola ventana. Vou buscar a vos. Se cadra temos sorte, este ano cambia de bebida. Sí, home, si o carallo. Vais a sidra ruín e resesa de todos os anos. Sei que este ano zabábamos, pero non. Aquí está, rapaces, estades preparados? ¡Achán! Aí tedes sidra da Fonsagrada, que casi é Asturias. Que maravilla, grazas, tú, caralho. Quen contados? Por favor, non fai falta que ardedes. Veña, e logo, imos brindar, Sí, señor. Puscas na máis que invita unha vez ao ano. Tanto ten que España gaño mundial, que Pereiro gaño tour, tanto ten. El na máis que invita polo Nadal. E a sidra non hai dios que atraje, claro. Menos mal que polo menos este ano había un tema de conversación interesante. Pois cousa rara, chico. Este ano non recibí nin a primeira felicitación polo Nadal. Un misterio. Sí, sobre todo tendo en conta o querido que é vostede en Lameiro. Moncho, deixa o sarcasmo, que o sarcasmo non ten ninguna gracia. A ver se te enteras. As felicitacións do Nadal son unha faceta máis do negocio. Eu recibo moitas das xentes das motoserras, dos pesos, das uralitas. Sí, pois, agora que o penso eu tampouco recibí ninguna este ano. Nin eu, así que... Iso é cousa da crise. A xente non ten nin para selos de correos. Se abriron eu. Pero veña, un pouco máis de sidra logo, Non, grazas, Puscas, non. Bon momento os servizos. Agora que marcha don Anselmo vou aproveitar para ir por uns poucos manices, Porque vexades, hoxe, tírase a casa pola ventana de Puscas. Moncho. Se este ano non chegan as felicitacións de Nadal é por culpa miña. Perdeste! Espar boca. Non, nada diso. Teño un plan para que este ano o Nadal de Lameiro sexa perfecto. Pero que non che podo dar detalles. Mellor un sitio máis discreto. Como comprenderedes, o plan de Lino importábame máis ben pouco. Pero claro, como excusa para escapar da de Puscas e non ter que volver trajar esa sidra velenosa, valíame perfectamente. Este ano o Nadal de Lameiro vai ser máxico. Apalanquei todas as felicitacións de Nadal e vou nas repartir todas a noite de Noiteboa. Que che parece, Máxico 100%. Nin Harry Potter. E Berlino recapacita un pouco. Ti parece normal andar recibindo o carteiro a cea de Noiteboa? Nada disso, Moncho, non entendiches nada. Non vai ser Lino o carteiro quen os visite. Vai ser Lino o apalpador. O que? Voume disfrazar de apalpador para repartir o correo. Unha idea genial, Segundo explicou Lino, o tal apalpador ese é a versión galega de Papá Noel. Pero moito peor vestido, onde vai parar. Que? Perfecto, é que sí. Lino, non sei, home. Mira, por un lado, están os Reis Magos, que teñen ese encanto e esa pompa da monarquía. E polo outro está Papá Noel, tamén conxuntadiño co branco da neve e o vermello da... Sí, pero o apalpador é noso, é galego, Moncho. Xa, aí está, home. O malo xa non é que sexa galego, é que tamén o parece. Que pareces Paco, mi vida. Moncho, que ignorante es respecto a antropoloxía festiva. O apalpador é moi querido en Galicia, xa verás como o meu plan funciona. Ti confía en mí. Mentinlle,
Mentiña e dixenlle que sí, home, que ia sair todo ben, meu pobre. E alá foi el, disposto a repartir felicidade por todo o lameiro. Pasa que Lino é un tipo ambicioso e quixo empezar polas máis altas esferas, a casa de don Anselmo. Error! Don Anselmo acababa de comprar 4 Rottweilers, cans adestrados para matar. Listo, mamá. Os cans están triturando a ese mendigo impertinente. Moi ben, así aprenderá a non molestar a xente decente nestas datas tan sagradas. O curioso que atopei debaixo da árbore do xardín. Felicitacións do Nadal. Pensei que este ano non recibira ninguna, pero están todas aquí. Mira, os piensos, os Douralita, o Chino Yum, Whiskería Ladies... Como? Panadería Babies... A sorte de Lino é que é un tipo máis ben fibroso. Non ten nin gota de chicha nin graxa, nada. Que foi o que o salvou tamén, que os cans fartáronse a roer nel. Pero ao final logrou fuxir vivo, sí. Continuou co reparto, pero o pobre non sabía que lle viña enriba aínda. Carlos, Anselmo, carallos, parece que están a doentes, coño. Se deixes de dar de comer pienso. Veña, rematemos. Apalpador, que che me entre nunha sorpresa de Nadal. Que é o apalpador? É que se dedica a un apalpador? Supoño que a apalpar. Apalpar, por vouche apalpar e a ti o lombo. Espera aí, desgraciado. Por que non? Por que non? A escena completa da malleira que levou Lino omitímola pensando que estas horas pode haber moita rapazada vendo a televisión. Os que queirades vela está en YouTube. E rapaces, lembrade, se vedelo ao palpador, non fajades como a puscas, non o malledes a paus. E a próxima vez que volvas por aquí, mátote, aixa palpador. Se queres entrar a roubar nos bares, busca un nome como é debido, non a palpador. A ver, tonteiro. Isto que é? Home, unha postada. A ver que na manda. Lino, que burro é. Perda a correspondencia dos demais ainda ten un pase, pero que perda que escribe el mermo. É unha vía, cabeciña. Mira que é bo amigo, Lino, tu vai por ti. Quérote. Onde mellor estamos que aquí, A min o Nadal gústame aínda máis que a Kevin, Sí. E sabes que é o que máis me gusta do Nadal? A cousa máis bonita do Nadal mundial. O que? O especial que botan na galega. E claro, coincidirás comigo que onde mellor que é aquí para velo, porque no salón o rapaz roendo no turrón como un poseso é imposible. Pois sí, aí douche razón. Veña, dalle xa que empece. Xa verás que maravilla, Este vai ser unha noite boa para non esquecer. Non te resistas! Iso será Kevin cascando nas noces ou... Non o escoites. Concho, que pasa algo grave. Inés, veña, arranca. Alá foi o especial da galega. E Kevin non estaba machacando noces, precisamente. Que faz, Kevin? Pero Kevin! Tanto Grinch que quere roubarnos o Nadal! O Grinch, un monstro que, polo visto, rouba o espírito do Nadal nas películas americanas. Era visto. Xa estamos. Que tan perniciosas poden chegar a ser as tradicións importadas. Pero marcha! Deixa ver que anda aí, home, tranquilo. Lino, és ti, Lino. Son eu, sí, son eu. Non mintas, Date quieto, home, date quieto. Sacádemo. O do Puscas foi moito peor cos cans de don Anselmo. Que tan salvase ese home? É que eu xa non sei que faz vestido de mendigo por lameiro adiante. Habendo traxes de Papá Noel na de Jun tan baratos. Que non vou vestido de mendigo, Elvira, que vou vestido da palpa. Tanto ten. Tanto. Xa está, deixémolo conto morrer e punto. Mira, xa que estás aquí, por que non nos dá as felicitacións de Nadal? Para vos non hai ninguna. Que? Entón, por que viste vos, para roubarnos o Nadal? Non me dis que o Grinch é o que lle... Home, que Grinch, é Lino.
Non sei, non me fío, E ti ten razón, Elvira. O ano que ven disfrázame de Papá Noel e o Carlos. É ben triste que ninguén en Lameiro aprecie as nosas tradicións. Date quieto co que dis, Date quieto, que as tradicións, Mira pa aquí. Mira. Carallo. O especial de Luar. Home, claro, 4 horas e media con o galloso, Aluar de Bullo, Lolita cantando panxoliñas en galego, María Jiménez Serena, un día do ano que estaba con Serena. Mira o gato como disfruta, mira. Mirad de mocedades. Ainda vive, O aguinaldo. Como seguro que sabedes, sempre se di que o Nadal é o tempo propio dos milagros. E eu podo confirmalo, amigos. O ano pasado sucedeunos unha cousa extraordinaria. Sí, 1000 veces máis impresionante que os milagros da Biblia. Lembrades aquel de Moisés, cando gañou a carreira de cuádrigas no último minuto? Pois máis aínda. Como, Moncho? Que don Anselmo dixo que che ia dar unha paga extra. Anda carallo, este ano que non lle daga ninguén e darme a min, pero el prefire chamalo aguinaldo. Pois aguinaldo está ben. Pero que é o aguinaldo? Será vos que vos ensinan nas clases de religión. O aguinaldo é a esencia do espírito do Nadal. Cando a xente fala da maxia do Nadal, non é o tenista, non. Falan do aguinaldo. Uah! Que emoción. Este ano co aguinaldo podémonos permitir todos os caprichos que sempre quixemos. Neno, recorda este día un dos máis felices desta familia. É todo grazas ao aguinaldo. Bueno, marcho antes de que se arrepinta don Anselmo. Pero como é o aguinaldo? Que aspecto ten? Pois como vai ser é un sobre. Sobre con poderes máxicos, non? Sí, poderes máxicos. Estou pensando que o mellor co aguinaldo este ano podemos comprar ao teu pai o que sempre quixo. As cuchillas Tiger Killer para desbrozadoras. Tiger Killer, que guai, Veña, sí, todo gracias ao aguinaldo. En fin, Moncho, aquí tes. E bo Nadal. Non podo creer, por fin unha extra de Nadal. Como volvas a utilizar esa xerga de convenio laboral comigo, quedas en sobre. Non, perdón, quixen dicir aguinaldo. Aguinaldo, exactamente. O aguinaldo non é unha obriga, Moncho. O aguinaldo é un detalle que o patrón ten co seu empregado. É un detalle de grandeza, de espírito. Vostede deso está sobrado. Veña, non sexes adulador, non me faga la pelota. Marcha. E non te deteñas na taberna a gastar todos os cartos en mí. Non, marcho escopetado para a casa. Espero antes un abrazo. Un abrazo. Ben. Bo Nadal tamén para ti, Moncho. Xa está ben de contacto físico. Felices festas. E para a súa nai tamén, vale? Marcha, usted. Ai, que cabeza. Pero este home é un trosma, non ten a cabeza sobre os ombros. Que pasou, Anselmito? É Moncho, mamá, Moncho que deixou aquí o sobre cos cartos. Vou a buscar antes de que sexa tarde. Deso nada, o que non ten ansia por os cartos non os merece. Pero, mamá, é que... Cala boca, Anselmito, e vai-te preparando para facerme a masaxe nos pés. De acordo, mamá. De acordo. Busca, pon aí un viño, do caro, do que ten o saco de patacas por fora da botella. Se trae unha alegría no corpo que non me entra un grande millo polo cu. Carallo, e logo porque vais tan contento. Por que noite bo, Lino? E logo, dende cando eso é para estar feliz? Home, desde que don Anselmo me paga o aguinaldo. Que, non me digas que che dou extra este ano. Que lle pasou, enfermou? Por fin vou ter cartos para pasar estas festas como é debido, home. Ya, mira, aquí teño o sobre. Espera, está aquí. Ui, que carallo. Moncho, perdoa que che diga unha cousa. Non vou abrir a botella, non? Pero porque eu da paga extra inventacho, non? Que non, home, que non, que me dá un sobre, en serio, dou un sobre. Seguro que me quedo ali cando lle dei o abrazo. Espera que vou chamar. Don Anselmo! Que non, Moncho, estou dicindo. Nesta casa non che quedou o sobre cos cartos. Que sei eu? Perderíalo polo camiño do mar. Como que non? Non mintas, Moncho, sei que estás chamando desde o Puscas. Estou escoitando falar o carteiro. Pois estáche ben empregado por levar unha mala vida. Gordo, borracho. Aí está, fillo, moi ben falado. Di que sí, que aprenda a lección. Non sei, mamá, non estou seguro.
Facer o mal en noite boa é moito pecado, incluso para mí. A ver, fillo, non se pode ser tan generoso en Selvito. Veña, dalle as fregas e non te mortifiques. Ti non tes a cabeciña feita para pensar. Veña, dalle. ¡Ai! Con carello, cabronazo. Mira que perdelo sobre co Aguinaldo. Matarme era pouco. Eu que xa tiña feita a ilusión de que por fin lle ia comprar a Elvira a cadeira ergonómica que tanto quería. É que ten un lombo desfeito, home, de tanto coser na máquina. E agora que? Agora merda. A ver como yo conto. Non o vas creer, Elvira, non o vas creer, Non me dou nada. Nadiña. Que tan cruel é ese home, E nas datas que estamos, Moncho. Dixo que no Nadal é unha tradición moi bonita facer bromas pesadas. Pero ti parece que é normal. Que tradición son esas, home? Mira, alá ele a súa conciencia, Alá ele a súa conciencia. Nós sabemos de amañar, Monchiño. O que máis sinto é que... É o tema marisco, non? Xa estaba eu vendo tamén a mesa chea de nécoras e de cigalas. Non, home, non. As nécoras tanto ten que habemos de amañar que as arañas que tes no garaxe. O que sinto é que che quería facer un regalo, algo que che ia gustar moito, e así, claro, non vai poder ser. Sinto. Non choraba polas nécoras, non. Nin por quedar sen regalo, nin polos cartos perdidos, siquera. Choraba pola vergonza de terlle que mentir a Elvira. E por ver o corazón que ten ela, que non lle cabe no peito. Non merezo unha mullar como ela, que va. Xa postos, nin sequera merezo brindar con champán. Xa está, non se fale máis. Vou cambiar esta botella de champán por 2 de sidra. Chéganos ben, Elvira. Se non pode ser, non pode ser. E punto. Adeus, meu amor. Adeus. Non, Moncho, non. Este ano te las cuchillas porque o digo eu. Cuchillas Tiger. Para Jenny. Carmucha. Hola, son Elvira. Mira que cambiei de opinión, que sí que che vendo a máquina de coser, Porque me dá a gana. Cambiei de opinión e punto. Quérelo ou non a queres? Pois a la vendida. Adeus. Mentres cambiaba o champán pola sidra, tive unha idea. Vaime doer, sí. Pero este ano Elvira vai ter a cadeira ergonómica que necesita para poder coser tranquilamente na máquina, como unha princesa. É duro, sí, pero sei de onde sacar os cartos. Buscas? Queres a miña Jenny? Vendo xa a prezo de saldo. Que sí, home, que sí, que non é unha broma. Respira, Puscas, respira. Agora xa é. Veña, don Anselmo, alegre esa cara, home. Poñolle outro ponche. Non, grazas, Puscas, non. Esta amargura que teño non se cura con ponches. Sabes, hoxe fixen algo malo, indigno. Ben, yo creo, don Anselmo, xa hai tempo que nos coñecemos. Sí, pero esta vez paseime e crucei a liña vermella. Son un tipo duro, de corazón amargo, un Mr. Scrooge. Mais dá, home, cada un é como é, punto. Mire, eu hoxe son o tipo máis feliz do mundo, entende? Claro, claro, polo espírito do Nadal. Que espírito do Nadal, nin que carallo, que va? A min o Nadal ponme moi triste. Se o ano pasado casi me colgo desta vida. Non é por outra cousa. Conseguín algo que anhelaba durante toda a miña vida. E iso que? Mire para aquí, mire. Aí a ten. Santo ceo, pero isto é... Sí, a Jenny 9000 de Moncho, sí señor, vendeuma. Pero como é posible? A Jenny 9000 era o ser máis querido e apreciado por Moncho. Sí, eu tamén pensaba que sí, pero debe querer máis a súa muller. Xa. Non me pregunte, que eu tampouco entendo. Vendeuma por 4 pesos. Sei que lle vai comprar un regalo a Elvira ou non sei que. Pobre home. Seguro que fixo... Que fixo porque perdeu o aguinaldo que vostede lle deu. Señor. Non se poña así, non faga tanto teatro. Home, tome outro ponche logo. Non, grazas, Puscas, non estou para ponches. Marcho a cear con mamá, que estará agardando por mí. Adeus, amigo, que teñas un bon Nadal. Nada, veña, don Anselmo. Veña, que bonita es. Buah! Que rico estaba o marisco, mamá? Marisco, payaso, que mariscos era unha lata de mexillóns en escabeche. Moncho, deixa o rapaz, non lle quites a ilusión. Alá, meu neniño, vai á cociña a buscar a botella de sidra. E de paso colles unha tableta de turrón do brando do ano pasado que hai ali ao lado. Turrón do brando do ano pasado? Buah! Iso é como o turrón do duro deste ano. Sí. Vai enchente, Ala, veña, cariño.
Non ves que fácil é de contentar, Digamos, si, bo. A lástima é o aguinaldo, Va. e ao final nada, pero bueno. Elvira, mira unha cousa, eu tiña algo que comentarche. Deixa, home, deixa, non te preocupes máis por iso. Pero, Teño unha sorpresa para ti, alegras a cara. Mira. é isto? No, Elvira, non facía falta, muller. Como que non? Nada. Non facía falta, a ver. Os cuchillas tiñen pila! Para que desbroces a lo loco, puto Jenny. Os cuchillas. No, lástima que lla vendera a Pusca só. Como que se vendiches a Jenny a Puscas se a Jenny é o que máis queres na tua vida? No, falso. O máis quero na miña vida é ti, Elvira. É ti, por eso vendín a Jenny. Para comprarche o que máis desexas neste mundo. Espera aí, A silla ergonómica. Sí, señor. Para que non sufras máis dos cadrís e dos ríos, Para que esteas como unha marquesa sentada diante da túa máquina de coser. A máquina de coser. Que ironía, amigos. Ela comproume un xogo de cuchillas para unha desbrozadora que xa non teño. Eu comprei unha cadeira ergonómica para unha máquina de coser que acaba de vender. Uá, turrón blando do duro! Guapo, Ai, monchiño, este ano fixéchesme o mellor regalo que me fixeran nunca na vida. Sí, claro. Unha cadeira ergonómica para unha máquina de coser que xa non tes. Non. Demostrarme que me queres tanto que és capaz de renunciar a tua desbrozadora por mí. O mesmo digo, cariño. E que? É o meu regalo o que? Que regalo? Sí, o meu regalo. Por fixeste de vos regalos guais. E o meu ten que volar mogollón, non? Ben, onde está? Ah! Tedes mogo chao, Claro que sí. Por vou buscar, Con tantas preocupacións, esqueceunos comprarlle algo ao noso Kevin. Pero de súpeto soou o timbre. Non, non. Non podo quedarme que teño mamá agardando pola sobremesa. Toma, cabeza tola, que o esqueciches na miña casa. Como que os que fiches dixeches que non che dera... Que non me dera tempo de dicirche que sí que mo dera. Moitas grazas, don Anselmo, moitas grazas. Non hai nada que agradecer. É un detalliño sen importancia de nada. Non se xa modesto, don Anselmo. En serio, é un detalliño de nada. E non mentía, non. Era un detalliño de nada. 13 euros. É que 13 euros non dan para nada. Depende de como os administredes. A importancia non está na cantidade, mira, senón no detalle. E agora invítademe algo que teño unha fame que morro. Como? Caramba! Un ron duro doblando, o que máis me gusta. Que? Onde está o meu regalo que non atopo? Kevin, mira, temos que dicirche algo. É que este ano o teu regalo... O teu regalo. É un aguinaldo. O aguinaldo? É meu? Pero... Uau! É meu! Menos mal que polo menos hai alguén agradecido nesta familia. E así foi o Nadal do ano pasado. Un dos máis felices das nosas vidas, sobre todo para Kevin. Desde aquela, o tipo pasa o día mirando para o sobre, sen atreverse a abrilo. Criaturiño. Que sí, mi Lucho, que xa sei que o teño sin abrir desde o ano pasado. Pero ti non entendes nada. Vamos a ver, o aguinaldo é un sobre que ten poderes máxicos, que che concede todo o que ti desexas, e se o abro podo estragarlle os superpoderes. Claro, home, claro que non o abrí, porque menos sei o que lle vou pedir. Pero cando saiba, penso abrilo e pedirlle. O Nadal de Puscas. E chegamos a este ano. Achegabas a noite boa, e Puscas, como sempre, rosmando. Sempre que a teima de que odio o Nadal, que non lle gusta. Caralladas. Eu invitei ali nomais a don Anselmo a que viñeran pasar a noite boa con nós. E a Puscas tamén. Pero el nada. Arre de Dios que non quería.
Que tan ben o imos pasar, Elino. Moito me alegro de que veñas pasar a noite boa con nós. E a Vanessa non lle importa, non? Que veñas e a deixe só. Claro, me entendendo perfectamente. Nós temos unha relación madura e ela sabe deixarme, verdade? Ademais, xa sabedes que a mí non me gusta que me aten curto. Normal. Agora si ele, tamén, se vos preguntan por casualidade, pasei a noite boa con unha tía miña enferma no hospital, claro? E ti que, Busquiñas? Anima, todo ben con nós tamén. Ven don Anselmo, Que non vou ir, home. Non insistas que non vou ir cear a tua casa a noite boa. Por que? Porque teño que facer o reconto de stocks do bar. Carallo, reconto do stock. Non terás outro día para facer iso? Non teño. Hoxe é un día tan bo como outro calquera, entendes? E xa está, xa queda feito, así non está desbordando a lata. Bueno, a ver, penso ben, veña, ven con nós. Que non teño nada que pensar. Home, deixádeme en paz xa. Sabedes, si de vos o Nadal ese, punto. Sabíamos de sobra que o dos stocks era un conto de Puscas para non vir. Sí. Bueno, non sei se saberá nin el o que é un stock. Pero, se non quería vir, que podíamos facer nós? Son un taberneiro solitario, no medio da nada. Un desgraciado, un perdedor. Se eu nunca gañei nada. Non gañei unha Liga da Costa, ni un campeonato de Tuttenlameira. Ai, nin teño fillos, nin teño moza, nin saín desta merda da aldea. Non sei hasta nin lín un libro, carallo, nin plantei un árbore. Un libro. Home, marcas, entendo marcas, eso non conta. Eu estou neste mundo por estar. Pero iso vais a acabar. Ou baixar a reixa e chao. Puscas estaba desesperado, amigos. A piques de acabar con todo. Pero de súpeto pasou algo. Foi no visitar a alguén especial. Home, Farruco, non te vin entrar. E ti aquí? Escapándolle a un tolo. Pero iso é unha historia moi longa. Realmente estou aquí para salvarche a vida. Que non é pouca cousa. E de onde sacaste iso? Iso non é verdade. Son un anxo, seino todo. Mandáronnos de arriba para evitar a tua morte. Que eu vivo ou non, eso non lle importa a ninguén. Iso non é verdade. Importas a moita xente. Que non, que son un desgraciado. Se eu non estivera, seguro que o mundo sería millor. Apostaría a que os teus amigos querenche moito. Quen? A eles daríalles igual, que máis? Podo, non? Imos ver se é verdade. Imos ver como sería a vida dos teus amigos sen ti. E como vas facer iso? Dame a man. O que, Dame a man. E logo onde estamos? Na casa do teu amigo Moncho. Moncho, mira, estou con Farruco. Non se pode escoitar, nin ver. Pero que comedia é esta, home? Escoito. Ai, Moncho, que felices son. A bo fe que sí, meu amor. Desde que son o encargado de suministros a Anselmo, vainos todo de maravilla. Sí, e todo desde que morreu Puscas e pecharon ese bar. E ti fixecheste un home tan sensato. Sí, a culpa é desa vida que levaba eu, todo o día ali metido. Por certo, temos que decidir onde queremos ir de vacacións. Cruceiro ou volta ao mundo? O que ti queiras, meu amor. Mellor marchamos, que isto non te axuda moito. Non, a verdade é que non. E así querías animarme? Home, grazas de corazón, Vou ir a ver se atopo a corda. Non te preocupes. Seguro que os seguintes que vexamos vailles ir peor sin ti. A don Anselmo, ca súa maldade, non lle pude ir a mellor. Mira para ele. Marcho. Vou ao hospital a lerlles uns contos aos rapaces que máis o necesitan. Ai, que contento estou, mamá. Desde que Moncho leva todos os meus negocios, eu estou feliz. Como se transformou ese home. Foi morrer Puscas, que en gloria estea, e Moncho cambiou por completo. Foi que ver. Canto mal nos facía o bar ese pobre desgraciado. Agora, por fin, podo dedicarme ao que máis me gusta. Axudar os demais, a xente que máis o necesita.
Misericordia, Anselmito, misericordia. Non o entendo. Nunca me pasou isto. Non te preocupes. Imos ver como lle vai ao teu amigo Lino sen ti. El non lle pode ir mellor se ti estás morto. Ímolo ver. A verdade é que dende que morreu Puscas, yo non teño a gloria, pobre, moito prosperamos. Moi ben nos foi a todos. Somos moito máis felices. Xa che digo eu, de maravilla, a todos, de maravilla. Quen che a dicir a ti que ias acabar de responsable mundial do Corpo de Correos Internacional, Eso non é nada, Elvira. Agora vou falar ás Nacións Unidas e despois teño unha serie de conferencias alrededor do mundo. Maravilla. Pois veña, imos brindar por eso e polo ben que nos vai. Venga, vai. Saúde. Saúde. Pois non vexo eu que me boten moito de menos, Increíble. Nunca vi un caso como o teu. E que ben lle vai a todos en ti. A ver, Kevin. Sí. Por certo, deronme outra matrícula de honor. Canto me dejo, fillo. Todo matrículas, non? Sí, vanme dar un premio especial ao mellor estudante de Europa. Tan orgulloso estou de ti, Kevin. Mira, foi deixar de estar no Puscas todo o día, empezar a estar contigo, veña, empezaches a subir para arriba dunha forma meteorítica, Vou estudar algo e despois vou ir a adestrar, que me seleccionaron por equipo olímpico de atletismo. Moi ben, fillo, moi ben. Ata Kevin lle vai mellor sen min. Es un caso perdido. Xa que xa cho dixen eu. Nos 323 anos que levo neste traballo, nunca vi un caso como este. Eu xa te avisei. Mira, se queres matar, mátate. Alante. Eu marcho. E a ver como lle conto isto ao xefe. Non me vai creer. Non me extraña. Mira unha cousa antes de que te vayas. Podo pedirche algo? A ver, ti dirás. Contame un conto deses dos teus, que eu son moi fan. Puscas, déxate de contos. E fai o que tens que facer. Vou facer o que teño que facer. Hai que ter decisión e forza. Non vou agardar un minuto máis para facer. Chegados a este punto, parecía que a desesperación do Puscas o ia levar a cometer unha barbaridade. Puscas, pero que fixeches? Ali estaba. Puscas colgado dunha viga como un porco, preparado para ser aberto en canal. Menos mal que non todo é o que parece. Estaba aí gozando a Papá Noel da viga. Increíble, se eu pensei que odiabas o Nadal. Eu tamén, macho. Eu tamén, pero cambiei de idea. Xa me gustou o Nadal. Moncho, sigue en pé o teu convite para ir cear con vos a noite vos. Home, claro que sí, que alegría me das, Pusquillo. Pois moi ben, que saibades unha cousa, que vides ter que aturarme moitos anos, que non vos vou deixar en paz, nin deixar tranquilos, entendedes? Si non me vou matar, que saibades. Claro que sí, Puscas, claro que sí, home. De que sí, Puscas, de que sí. Fui moitos anos bebendo a purrela de viño esa que vende. Non me extraña que desvaríe. Puscas, veña, que imos que nos están esperando, Veña. Vamos! E por fin este Nadal, Puscas veu cear con nós. Ao pouco chegou don Anselmo a jorronear a cea. Non por necesidade, non. Senón por non ter que aturar a súa nai na casa. E despois, como é costume desde hai uns anos, Lino comezou a poñer o seu traxe de apalpador para levar as felicitacións polas casas. E así, amigos, remata este especial de Nadal de Era Visto. A mí non me queda máis que dicir que estou arrepentido de toda canta barbaridade fixen este ano, que non foron poucos. Como queimar un bonsai, matar algún que outro bicho e dicir que nunca máis o volvería a facer. Ese é o peor. Que queres, muller? Onde vai a árbore de Nadal? Pero non habrá maneira de facer un discurso tranquilamente nesta casa, ou que? Oh! Era visto. Aquí, muller! Pero que fai aquí todo o medio metido? Espera, anda, que se subes dunha vez e podemos cear. Por logo teño que dicir unhas palabras. Aí vai! Éncheme de orgullo! Moncho, iso nada, que para iso temos a Farruco este ano. Ai, xa non me acordaba que o ratara tamén este ano. Farruco, di unhas palabrillas, veña. Vai. Felices festas e próspero ano novo. Xa está. Aí vai!